As súas maxestades, os magos de Oriente, chegan con moitas novidades ao Concello de Poio, entre elas coa celebración dunha cabalgata de reis, onde as súas maxestades irán acompañadas de moita animación polas rúas do Concello. O percorrido sairá ás 6 da tarde da Avenida San Xoán en Costa Albar para chegar ás 7 á Avenida Porteliña, no Adro de San Salvador. Un recorrido que durará máis ou menos 1 hora e media, que será desde as 6 hasta as 7:30 da tarde e que será unha cabalgata que non só irá coa plataforma do Rei, senón que irá acompañada e amenizada por moitos grupos da animación que farán, eu creo que serán, bueno, pois o encanto de todos os rapaces con moitas luces e moita animación durante o percorrido. Dende o Concello animan a todos os veciños a que participen desta iniciativa, que enchará de luz e son as rúas do Concello nunha tarde tan especial e máxica como a do 5 de xaneiro. É unha aposta importante por este cambio, pero tamén levábamos moitos anos co mesmo recorrido, facíase demasiado longo, a veces chegar a todos os sitios, así partindo esa visita dos Reis polas mañán a todas as parroquias do Concello, despois pola tarde a cabalgata, a nosa ilusión, polo menos, é que eso funcione e que a xente se anime a participar da cabalgata en sí. As súas maxestades tamén farán un percorrido polas parroquias do Concello de Poio, que será pola mañá. A partir das 11 da mañá sairán de Vallesol, pasarán por Campelo, Lourido, Combarro, o centro de día Saraiva, por Arén, por Raxó, con chegada a 1:45 á Seca. Os veciños do Concello de Poio terán un 5 de xaneiro repleto de visitas dos Reis Magos por todo o municipio. O dispositivo é grande,